Aínda que barallaban dúas datas, o 4 e o 18 de setembro, finalmente a confraría de Noia decantouse pola última para abrir a campaña marisqueira. Tiñanos baraxado dúas fechas, o 4 de setembro e máis o 18, e bueno, foi o cabildo, e debatimos e tal, e escolleuse o 18 porque había algúns compradores que non facía moito xeito, e bueno, por iso se decideu o 18 de setembro, e bueno, as muestras que demos xa aí atrás, pois, estaba bastante gordo, e bueno, estaba ben, e agora o día 12 vamos dar outras muestras aos compradores antes de empezar, 5 días antes, e, bueno, seguro que está ben, en gordo, e, bueno, empezar porque a xente se está preparando todo para empezar, e, bueno, hai bastante marisco, bastante berberecho, e babosa, e xapónica, e, bueno, Á espera de retomar a actividade, dende o Pósito seguen a traballar na retirada de algas, máis de 1000 kilos diarios, e na posta a punto das concesións. todos os anos hai, non? Pero hai veces que ven un poquinho máis. Este ano nós temos como ano pasado, en Arosa teñen máis. Pero, bueno, hai que quitar así non asfixia o marisco, porque a ver demasiado verdello fai como unha manta e non oxigenea o marisco que o tapa, nin se alimenta co fitoplancton e morre, non? E por iso hai que andar todos os días quitando verdello e, bueno, non deixar a guardia como todos os anos bueno, facer ben as limpiezas, a vigilancia, os depredadores e, bueno, sempre hai traballos despois de acabar cada campaña, non? O próximo domingo, día 10, terán a asemblea cos mariscadores e a vindeira semana realizarán a toma das últimas mostras antes de volver ao mar. Aínda que as perspectivas son boas, os anos de experiencia fan que o patrón maior sexa cauto á hora de vaticinar os resultados da campaña. Cruzan os dedos ante certos factores naturais, como as riadas ou a toxina, que poderían afectar moi negativamente a actividade extractiva. As perspectivas son moi boas, pero eu sempre que a experiencia que teño, pois hai que esperar a que non veñan as toxinas e nin riadas fuertes, porque con estas sequías nunca se sabe, aí novembro e decembro vir riadas fuertes, ojalá que non, pero hai que telas en conta as cousas da naturaleza e, bueno, as perspectivas son moi boas, os bancos están espléndidos,